Tema do viño, como un do viño, sabendo que é má paisoa, que me encanta, que son de Verín, que son da terra, que amo a miña comarca, Monterrei, pois tiñano bastante fácil que acceder ao cargo. É un cargo representativo, xa me comentaron tamén que non era incompatible con o meu traballo, por suposto. E bueno, todo o que sexa promover a comarca, Verín, Monterrei, os seus concellos, a súa xente, o seu produto tan bo, tan espectacular como é o viño de Monterrei, en este momento, que hai que dicilo, tan dulce da denominación de orixe, era unha oportunidade única para deixar escapar. Se confiaron en min, pois supoño que algo verían para poder desenvolver este traballo. Gracias.